O vicepresidente da Deputación anunciou esta mañá que, como novo responsable político do Museo de Pontevedra, quere darlle un novo impulso a esta institución. Para ello poñerá en marcha varias liñas de actuación. A principal será a construción dun novo edificio que serva como almacén para albergar toda a colección arqueolóxica. Ten unha falta de espacio tremenda. Entonces, os museos, digamos, deste tipo, así máis avanzados, pois o que teñen é unha instalación, unha nave na que, digamos, se poñen eses restos que ocupan moito e que están entrando continuamente para, digamos, a parte central liberala para exposicións de outro tipo. César Mosquera asegurou que dende a institución provincial xa están buscando algunha parcela na que se poida construir este novo edificio e informou que xa se descartaron, por exemplo, o convento de Santa Clara ou o antigo edificio de Facenda situado en San Francisco. Xa miramos varias posibilidades, ningunha dá por superficie, digo, incluso algún edificio construído, ningunha dá por superficie e posiblemente haxa que facelo novo. E bueno, xa temos aí 3 ubicacións xa que pode caer calquera, o sea, pódese decidir por calquera das 3 en calquera momento. Canto máis próximo, mellor. Ahora, hai museos que teñen a 10 km, pero bueno, vamos a intentar que este o máis próximo posible, non? Entonces vamos a, xa digo, hai algunha municipal, algunha que é de Diputación, ou algunha outra posibilidad para facelo, que xa digo, está xa explorado e con vías de facelo canto antes. Outra das actuacións que César Mosquera puxo enriba da mesa foi a profesionalización da xestión do museo, así como a apertura o antes posible dos edificios García Flórez e Castro Monteagudo, dous inmobles que na actualidade encóntranse pechados por problemas estruturais. En esta, digamos, profesionalización vai incluído a constitución dun consello asesor, ou como se chame, con persoas que xa estaba en marcha, é dicir que, ao fin e ao cabo, pero darlle un impulso ás medidas que están en marcha. Vamos a intentar chegar a ter os edificios arreglados o 2021, vai ser dificilísimo, pero vamos a intentalo. Vamos a intentar ser moi ambiciosos, porque creo que o museo merece e que, bueno, hai que resolver esas 3 deficiencias, ou limitacións, que nestes momentos ten que non son pequenas. Estes son os primeiros pasos que queren dar dende a Deputación para conseguir que o Museo de Pontevedra siga crecendo e continúe sendo un referente nacional.